bons días a todos e gracias pola vosa asistencia. Como xa sabedes, o Departamento de Cultura ven suscribindo desde hai meses acordos de colaboración con distintas compañías do Teatro Profesional de Galicia que nos permitan disfrutar da estreia de moitos espectáculos de que doutro xeito sería complicado achegarnos a eles. Neste caso, a compañía e produtora compostolá M2 veu realizando no teatro, ao longo destes últimos días, os ensaios xerais de súa próximo espectáculo, O Príncipe e o Parrulo. Un espectáculo concebido, según creo, como un canto á amizade. M2 é, quizáis, no ámbito da distribución como da producción escénica, unha das empresas máis prestixosas de Galicia. Por isto, animo a todos os nenos e as familias estradenses que ocupen as 100 localidades, pouco máis de 100 localidades que se poderán a venta para poder disfrutar deste magnífico espectáculo. Nada máis, quero agradecer tanto a Mercedes Castro, produtora da obra, como a Rocío González, actriz, que teñan elexido o teatro principal para a estrella desta peza, unha peza que serve para inaugurar o ciclo Colorín Colorado, que terá continuidade o vindeiro o sábado 12 coa peza El gallo de las veletas de la Canica Teatro. Tanto esta obra como todas as do ciclo desenvolveránse durante os primeiros sábados dos meses de outubro e decembro, ás 12:30, con un prezo por entrada de 3 euros. Como de costume, a billeteira do teatro abrirá media hora antes da función. Agora, a responsable do montaxe, pois, os contará máis polo miúdo, detalles seguramente moito máis interesantes sobre a obra que nos van presentar. Gracias, e vos deixo ben con Rocío ou con Mercedes, calquera das dúas que entendades. Vale, eu sou Mercedes, xerente de M2, a responsable deste magnífico espectáculo. En primer lugar, quero agradecerlle aquí a concelleira estes piropos que llevo TM2, que lle agradezco, e tamén darlle as gracias por este tipo de colaboración que nos ofertaron de deixarnos o teatro para ensaios, xa que, como ben saberedes todos, estamos pasando momentos a todos os niveis, tanto en cultura como en outros segmentos, momentos difíciles, e eu creo que é un momento tamén para unar forzas e esforzos por todas as partes para poder seguir, digamos, que sigan existindo proxectos, non? E que a cultura non morra, que para min é fundamental, é un pilar na sociedade. Do espectáculo, avanzarvos que este é unha coproducción con unha compañía infantil vasca, Gorakada, e foi o primeiro, unha das primeiras montaxes que fixemos con él, e a verdad que estamos encantados, porque bueno, este tipo de espectáculos xa están un pouco contrastados no resto do Estado, e esta é unha compañía Gorakada que en todos os seus espectáculos ten como moitos premios. Cada espectáculo que monta e vai a FETEN, o festival de nenos e nenas que hai en Xixón todos os anos, unha feira, perdón, pois acada sempre premios. Sin ir máis longe, este ano, a feira anterior, presentou o seu espectáculo La Vuelta al Mundo, o cal tivo 7 premios: mellor actor, mellor escenografía, mellor texto. A verdad que casi os levou todos. Entón, bueno, é unha compañía que está avalada polo seu traballo, polo seu facer tan riguroso e tan metódico, e bueno, eso se ve e se manifesta despois nas montaxes que teredes ocasión de ver. E Rocío tamén vos pode contar seguramente polo miúdo, porque ela o traballa desde dentro, esa maneira tan minuciosa, tan precisa que ten nos traballos del. E pois nada, eu un pouco máis vos vou a contar, non sei que me queredes preguntar algo, pero do espectáculo falará vos Rocío, que é unha das actrices do espectáculo, xunto con Lucía Regueira, que hoxe non pode estar aquí, pero nada, que vos manda saúdos, pero por cuestións de traballo non pudo asistir aquí. E están, a verdade, desde eu que o vexo desde fora, fantásticas estas dúas actrices, cantan, fan, escenifican diferentes personaxes, bueno, teñen un traballo delicioso, exquisito. Bueno, son Rocío González e xunto con Lucía Regueiro pois formamos o elenco e con moitos outros personaxes que manipulamos deste espectáculo Príncipe o Parrulo. Nada, como ben dixo Merce, é un espectáculo que para nenos a partir de 3 anos, é un espectáculo moi bonito porque os monecos cos que traballamos e que manipulamos son realmente
espectaculares, teñen unha vida increíble. E bueno, estéticamente un espectáculo fermosísimo que creo que os papás e que vayan cos seus fillos van a quedar moi bonito. Esa historia tamén é moi bonita, moi entrañable. Nada, creo que dura 50 sobre 50 minutos o espectáculo. Nada, que foi un placer, que a miña segunda vez que traballo con M2 nun espectáculo infantil e tamén coa miña compañeira, con Lucía Regueiro, e nada, que foi todo un placer traballar con eles e estar aquí na Estrada tamén traballando no teatro, en poder ensaiar aquí neste teatro tan fantástico que ten. Bueno, decía Lucía que era un espectáculo para nenos a partir de 3 anos, pero que os nenos disfrutan, porque, bueno, está contrastado ese espectáculo, e os nenos disfrutan e os adultos tamén. Pois en algunha ocasión decían, si os maiores tamén levamos un neno dentro, digo, pois sí, é certo. E iso é realmente o fantástico dos espectáculos, cando son para nenos, pero os adultos tamén disfrutan. Bueno, eu disfruto como é nada, eu veixo o espectáculo e eu vinxa, non sei cantas veces, río, choro e podo seguir vendo e non me canso de velo. Sí, é moi tierno tamén e eu, por exemplo, non teñamos experiencia manipulando, pero é moi, é un espectáculo, a maneira de dirixir de Álex tamén é fantástica nese sentido, porque nos tranquilizou tan tamén como Lucía a hora de enfrentarnos ao traballo, non? De manipulación. Pero, bueno, realmente foi unha experiencia fantástica porque, bueno, Álex Teso ten unha experiencia de moitísimos anos traballando con bonecos, con títeres. Bueno, creo que tamén é diferente, supoño que ao que estamos un pouco acostumados a ver aquí, porque a convención é que a nos se nos ve, as manipuladoras se nos ve, somos tamén personaxes do propio espectáculo, somos narradoras. Entón, bueno, un espectáculo diferente, ameno, divertido, tierno e moi fermoso. Penso que aos nenos e aos papás les vai a gustar.